Agora que xa temos os fíos do urdime feitos, imos aprender a tecer. Nesta ocasión, preparei os fíos do urdime moi separados para que se vexa ben como se tece. Para tecer, o que teríamos que facer é pasar os fíos de trama entre o urdime. Agora non os estou a pasar. Como se pasaría un fío de trama? Pois levantaríamos todos os fíos do urdime e empezaríamos a pasar un fío segundo sexa o noso ligamento. Pasaríamos a trama unha vez por debaixo da urdime, outra por enriba e así repetidamente respetando o noso patrón. Isto é o que temos que facer. Así. Facelo a man ou cunha agulla significaría estar tomando a urdime de un en un os fíos. Neste exemplo é doado, porque solamente temos 12 urdimes e temos un bastidor pequeniño. Pero en xeral, cando traballemos, precisaremos tecer rapidamente. Para iso, imos empregar o método xa inventado no Neolítico. En primeiro lugar, imos estudar a tea máis básica que se pode tecer. Chámase o tafetán e represéntase con este esquema. Que significa esta táboa? As columnas simbolizan os fíos de urdime. Aquí temos representados dous fíos de urdime. Un e dous. E as filas simbolizan os fíos de trama. É decir, se a trama vai pasar por enriba ou por debaixo da urdime. Así que aquí o único que teño representado son dous fíos. Estes dous fíos. Este fío, este fío de urdime, esta columna e este outro fío de urdime. As celas negras que significan? Pois cando teño un cadradiño negro, significa que o fío de trama vai pasar por encima do urdime. Aquí tamén significa o mesmo. O fío de trama vai a pasar dúas veces por encima. Nesta fila, por tanto, nesta primeira calada, terei que pasar o fío de trama por encima do urdime, na primeira columna. Por debaixo, por encima, este. E aí está por encima e por debaixo este outro. Unha vez que remate esta primeira calada, vou cortar este fío para aproveitalo, vou facer a segunda calada. Nesta fila teremos o contrario. O primeiro fío pasa por debaixo e o segundo fío pasa por encima. Fixadevos. Ese cadradiño representa este fío de urdime, ese cadradiño representa este fío de urdime e este a este outro. E igual aquí. Temos o mesmo, esa representación. Por que non teño representados todos os fíos? Porque cando represento dous, quere decir que este patrón vai se repetir ao longo de todos os meus fíos de urdime e ao longo de todas as caladas. Así que se quero continuar, teria que coller os dous seguintes fíos de urdime. Continuo o meu patrón e fago exactamente o mesmo. Por debaixo, por enriba. Por de enriba, por debaixo. Coloco. Irei facendo o mesmo sempre e repetindo o patrón unha vez tras doutra. Quedaríame así, o patrón repetido.
durante todos os fíos de urdime. O que se fai habitualmente non é traballar este feito, o que imos a facer é levantar dunha soa vez todos os fíos de urdime. Empezaremos por levantar primeiro esta primeira calada, toda esta, collendo dunha soa vez todos os fíos de urdime que quedan por riba da trama. A trama empeza a lerse pola esquerda como lectura, entonces collemos por encima, por debaixo, volvemos a ver, por encima, por debaixo, por encima, por debaixo, por encima, por debaixo, por encima, por debaixo, por enriba, por debaixo, por enriba, por debaixo. Teño exactamente este patrón. O conxunto de fíos que teño aquí levantados, que vou a separar cunha táboa, este conxunto de fíos de urdime que van quedar por enriba é o que se chama un lizo. Nesta calada que teño aquí, este separador de lizo vai levantar todos estes fíos, os que quedan por enriba. E deste xeito, se eu quero empezar a tecer, só terei que pasar todo o meu fío de trama, todo o meu fío de trama, por debaixo dos fíos que quedan enriba. Vou no poñer aquí enriba para que se vexa ben. Aí. Pasei o meu fío completo e agora vexo como quedou. Ese é a primeira calada. Teño exactamente o patrón da primeira calada. Tomo, deixo, tomo, deixo, etc. Así que teño xa a miña primeira calada. Como conseguín isto? Cun separador de lizo, esta táboa. Este separador de lizo separa todos os fíos de urdime que van por enriba da trama. Pero agora teño que facer unha segunda pasada. O primeiro separador de lizo non quito, simplemente o deslizo cara arriba. Aí me queda. Coa segunda pasada, terei que repetir o que fixen na primeira, pero co patrón contrario. Na segunda fila empezarei deixando o primeiro e despois tomo o segundo. Deixo, tomo, deixo, tomo, deixo, tomo, deixo, tomo, deixo, tomo, deixo. E dicir xusto, quédame o contrario do que tiña na primeira fila. Collo un novo separador de lizo e xa teño a miña segunda calada, separando os fíos de urdime que se deixan enriba. Se vos fixades, teño xusto o lizo inverso. Os separados de lizo levantan uns os fíos contrarios que o outro. Terei que levantar o separador de lizo para poder pasar o meu fío. Collemos o fío. Pero claro, pasar un fío continuo terei que, para pasar o fío continuo terei que empregar unha lanzadeira. A lanzadeira é unha peza como esta, que ten na que vai enrolado o fío ao longo. Este fío vou no atar no extremo. Aquí, fixadevos que aquí non preparei unha cadeneta para separar os fíos de urdime, porque estes fíos de urdime están separados en exceso para que se vexa ben o ligamento. Entonces, vou atar aquí neste fío de urdime e vou comenzar a tecer. Preparo. Demostrando como se faría un tafetán. Ato a trama. E vou empezar co meu primeiro separador de lizo. O único que teño que facer é alzar o separador para facer a primeira fila. Alzo e paso por debaixo a lanzadeira. Despois peiteo co propio separador ou con peite para chegar á calada, ao primeira cadeneta se a tivera. Xa fixen a miña primeira calada. Isto é unha calada. É dicir, pasar a trama ao longo da urdime, segundo o patrón.
que tenemos programado. Este patrón é un tafetán e fixen a miña primeira calada. Así que agora teño que volver coller a segunda fila para facer a miña segunda calada. Levanto os fíos e volvo facer o de antes. Deixo, tomo, deixo, tomo, deixo, tomo, deixo, tomo, deixo, tomo, deixo, tomo. Comprobamos que nos quedou xusto o contrario que antes. Así que, unha vez que escollen os fíos, collo un separador de lizo e comprobo que teño xusto o contrario que antes. Está en segunda fila, seguindo o meu patrón. Non si, non si, non si, non si, non si, non si, non si. Agora alzo o separador e paso a lanzadeira por aquí. Baixamos e colocamos. Como neste exemplo, non teño cadeneta, a miña calada pode moverse bastante. Colocamos, peiteamos ben e comprobamos que o patrón está correcto. Separamos ben, está ben. Así que volvemos coller a primeira fila. Separamos os fíos de urdime que van enriba. E tomo, deixo, tomo, deixo, tomo, deixo, tomo, deixo, tomo, deixo, tomo, deixo, tomo, deixo. Teño xusto o contrario do que tiña. Collo un separador de lizo. E este é o lizo da primeira calada. E como xa está levantado, podo pasar a miña lanzadeira. Baixo e peiteo un pouco. E voltamos a empezar a facer o segundo. Collemos a urdime. E deixo, tomo, deixo, tomo, deixo, tomo, deixo, tomo, deixo, tomo, deixo, tomo, deixo, tomo. Unha vez que teño separador, poño separador de lizo, levanto e podo pasar outra vez a miña lanzadeira. Tería que repetir o proceso retirando este separador para coller o novo. O ideal é que non tivese que retirar os separadores de lizo, pero se te fixas, se levanto o anterior sen quitar este, non podo pasar a lanzadeira co fío. Non podo, podería pasarlo por arriba, pero non chegar abaixo. Teño que quitar a último que fixen para poder empregar a primeira. Así que, unha vez feito, colocamos a calada, unimos, achego, e así vai quedando o meu tafetán. Non está moi tenso porque estamos a traballar cunha urdime moi separada e sen fío de cadeneta. Esa primeira calada, paso ao separador, pero agora teño que volver a coller os fíos da segunda pasada. Teño que facer xusto o contrario. Collo un separador, levanto e xa podo volver pasar a lanzadeira e continuar para xuntar as caladas. Por tanto, tería que quitar sempre este separador
e colocar isto outro. Se o tecido é pequeniño como este, podes empregar este método perfectamente. Pero en canto queres engadir máis fíos de urdime ou facer máis grande o tear, este método implica volver coller o patrón cada vez. Así que o que se inventou foi un separador de lizo que sexa un ascensor e que permita subir e baixar para poder cambiar de lizo sen separar o lizo. Ese ascensor de lizo imos a facelo con este fío dunha lonxitude aproximada de 1,5 metros. Colocamos a man esquerda encima do separador e collemos o primeiro fío de urdime. Enganchamos no dedo este primeiro fío, estiramos o fío e collo o segundo fío de urdime. Engancho no dedo, estiro o fío e collo o terceiro fío de urdime. Deste lizo, solamente deste lizo. Collo o cuarto fío de urdime. Engancho no dedo sempre a mesma altura. Así. Quinto fío de urdime. Engancho no dedo. Para que todos os fíos queden igual, ten que ser todos a mesma altura. E outro máis. É moi importante que este ascensor de lizo, engancho, sobroume bastante fío, corto. É moi importante que antes de atar este ascensor, teño que comprobar que todos os fíos teñan a mesma lonxitude. Aí. Para iso axudámonos doutro separador. Metemos no lazo para que non permita que se levanten os fíos. Deste xeito. Para que non permita que se levanten, fixádevos, a todos a mesma altura. E agora sí, ato o ascensor pasando os fíos por debaixo. Primeiro un e despois o outro. Aseguro unha vez máis que están todos iguais. Paso unha segunda volta. Unha segunda volta. Aseguro que están todos iguais e ato nun nó para que non se desfaga. E xa teño o meu ascensor de lizo. Ato, comprobo e podo agora cortar estes fíos sobrantes. Está, podo retirar o separador e quitar a táboa, porque cando eu queira levantar este lizo e colocar un separador, só teño que tirar del e colocar o separador debaixo, así. Moi ben. Fixadevos que esta calada era a última que fixen, así que agora podo retirar o meu separador, porque o ascensor garda a memoria de que lizos hai que levantar, e collo outro lizo, outro separador de lizo da primeira calada, levanto, e agora xa podo pasar por debaixo, vedes, a miña calada e
Peitea la ben, porque xa hai espazo para eso. E agora fixade vos, que sinxedo podo volver levantar, recuperar a segunda calada, porque esta xa me levanta os lizos, as urdimes necesarias, e deixa pasar a lanzadeira. Levanto, paso un separador, alzo e paso a miña lanzadeira. E agora xa podo repetir este proceso continuamente. Un tras do outro, repetindo o patrón continuamente. Este levantamento de lizos que estamos a facer aquí a man, nun tear faise mediante pedais. Levántase este ascensor mediante un pedal, conectado ao ascensor mediante pancas. E levanto todo o lizo, de toda a urdime completa, e deixo, e para poder pasar a lanzadeira. En resumo, nun tear real, o primeiro que temos que saber é cal vai a ser o noso patrón. Colocar todos os ascensores de lizo que precise. Por exemplo, en este patrón temos dous lizos, un e dous. Dúas posicións dos fíos de urdime que van quedar enriba da trama. Este primeiro que ten o separador e todos os demais terán que ir mediante ascensores. Repito, se teño máis fíos de urdime terei que poñer máis ascensores. Pois non podemos poñer todos os fíos de urdime nun só ascensor, pois non conseguiríamos que os lazos fosen todos iguais e se levantarían a diferente altura. Aquí, finalmente, nos queda un ligamento de tafetán repetido ao longo de todo o tecido.